estas cuatro fotografías, bueno, funcionan casi como un conxunto, como unha constelación que ten que ver co mito de Narciso. Condensa tamén moi ben todas as preocupacións da obra de Juan Carlos Meana, do universo mental de Juan Carlos. O mito nos está contando moitísimas cousas das que outras pezas de Meana falan. Por exemplo, a imposibilidade de alcanzar unha identidade plena. A confusión entre imaxe e realidade, non? Porque Narciso está mirándose a sí mesmo e non se decata que o que ve é unha imaxe, non unha realidade. Non? E mesmo casi diríamos o problema da identidade, de quen son eu. Non? E se un ten problemas de identidade, vai ter problemas tamén de relacións sociais. Non? E iso que o mito dramatiza é un dos grandes problemas que a Meana interesou.